O Rotogal despide a temporada cunha gran vitoria ante o CID Jovellanos. Os boirenses puxeron fin a unha nova aventura na Superliga 2 no terceiro lugar do Grupo 2. A temporada 2024-2025 chegou á súa final para o Boiro Voleibol. O equipo dirixido por Adrián Alves disputou este sábado o seu último choque na Cachada e brindoulle un último triunfo á súa afección. Vitoria ante o CID Jovellanos, coa que os boirenses pecharon a súa participación na Superliga 2 cun gran terceiro posto no Grupo A. O 3-0 que reflectía o marcador deixaba intuir un dominio claro dos locais. Sen embargo, os boirenses tiveron que amosar unha vez máis unha gran versión para frear o Jovellanos e pechar o encontro pola vía rápida. O inicio estivo comandado polos do Barbanza, que colleron as primeiras vantaxes grazas ao seu acerto no ataque. Sen embargo, tamén cometeron algúns erros que aproveitou o Jovellanos para chegarse no marcador, aínda que a reacción local chegou a tempo para amarrar o primeiro punto do duelo ao impoñerse por 25-20. Os seguintes xogos mantiveron a dinámica do inicial, co dominio dos boirenses e os intentos visitantes por igualar o tanteo e alongar o duelo, pero o volei amosado polos locais, o seu acerto e as gañas de despedir unha gran temporada por todo o alto impulsaron o Rotogal para anotarse o encontro con 2-25-23 que lle deron o triunfo. Vitoria baseada no traballo en equipo, algo que se leva vendo no conxunto dirixido por Alves dende hai xornadas e que o levou a rematar a campaña no terceiro posto do Grupo A. O Rotogal quedouse a 9 puntos de loitar polo ascenso á Superliga, pero Alves fai un balance moi positivo da temporada e do futuro que está por vir, grazas á xuventude que ten o equipo e á súa marxe de crecemento.